6. Ou se comeza a pintar e a colocar a tella ou volven ao día 7. Pois a ver se nos poñemos coa tella, porque isto non pinta moi ben, O que non se lle pode negar ao xefe de obra de Galicia Bonita é o seu optimismo. Hai que recoñecerlle que el sempre confía. Eu penso que esta tella entre balitos en 3 ou 4 horas está listo. Agora outras 3 ou 4 horas de pintar as paredes, outras 3 ou 4 horas de salpicar e outras 3 ou 4 horas de sacar a máquina e xa estamos no día 7. A elevadora sigue enterrada. Tendréis que pintar con una escalera. Pintar na escaleira é incómodo, pero el chollo hai que facelo. Terei que cortar eu as tellas porque se lle mando litos non ven unha igual que a outra. Ao final Adrián é o de sempre. El dice que vai poñer o tellado, que vai poñer tal, e ao final está baixo el cortando a tella e eu estou arriba. Despois de tantas obras, o pinche seguirá sendo pinche, pero o carné de retellador deberían regalarlo. Este é o de sempre. Espuma, tella, gancho, gancho, tella, espuma. Para que vos lo vou dicir máis? Ten razón Litos, se ao final todo se repite. Tella escuma, escuma gancho, queda a máquina enlamada, ven un paisano sacala con tractor. Pois veo aí un señor con tractor que ainda pensei que non sacara a máquina, pero, bueno, menos mal que a dou sacado. Collen unha leira, deixen un campo de patacas. Adeus escaleira, benvido á elevadora. A pesar dos esforzos e da xornada engadida, o equipo tivo que afrontar unha renuncia dolorosa. É unha lástima, pero esa parede non la podo pintar. Non podo ir por detrás por si se enterra a máquina e por diante fastidiar el hormigón. Pois non podemos facer outra cousa, tuvo toda a semana chovendo e fixo o que se pode fazer e o que non, pois quedou sin facer. Unha tarefa irrenunciable é o salpicado dos muros. Sempre que haxa máquina de revocar, hai obriga de cumplila. Pois estaba eu ali enfoscando e cando me din conta o litos xa se escaqueara. Estaba ali poñéndolle unha porta ao galiñeiro. Este con tal de non enfoscar xa fai calquera cousa. Pois xa que a porta do galiñeiro xa fixen eu, pois agora hai que poñer a malla, porque as galiñas non os puido meter dentro. Marisol! ¿Qué? Voy. Vente pa aquí que está isto xa para meter a galiña dentro. Ah, qué guay. A ver se as damos metido dentro. Ah, a ver cómo hacemos. A ver. Va a estar complicado. Cocos. Cocó! Que no la agarro. Cocó! Venga para casa. Vamos para casa. Vamos ven. para casa. Estas galiñas parece que están preparadas para os Juegos Olímpicos, porque corren, mima, non nos dimos collido. Entre Marisol e eu corriendo de un lado para outro. Mira qué chula casa tes. Venga para casa. Ah, non quero, non me gusta a nova casa. Collemos 3, pero unha quedou fora. Que vai a visitar por aí o pueblo e despois que volva. Só fixeron falta 6 xornadas para ollar algunha pequena tarefa rematada e que o xefe de obra tomara conciencia da dimensión da reforma. Pois ao final voulle ter que dar a razón a litos e se se collen obras así tan grandes, polo menos o que ten que facer Rosa é mirar o tempo, non mandarnos para aquí unha semana toda de auga que casi non podemos facer nada. Así claro que é imposible. Os días pesan como lousas nun equipo xa cunha gana enorme de entregar a reforma polo civil ou polo criminal. Vou botar unha mano a enfoscar e que veña a Rosa a entregar a obra. Mais a pesar do esgotamento, o pinche sempre mantén o seu sentido de responsabilidade. O uruguayo que vai co jefe de obra enfoscando, eu voume poñer a poñer plantas, que aquí nadie das pon. Todo o mundo escaquease delas, pois voume poñer as eu. A Litos gustalle reivindicarse erguendo o volume por riba das súas autoridades. Porén, cando máis loce o traballo do pequeno dos albaneis é cando este é silencioso e fala por si mesmo. O seu xefe sabe recoñecelo e, desde logo, sabe valoralo públicamente. Bueno, pois a falta de Carles e Laira, pois puxo ali as plantas litos e, dá fixo bastante ben. Esta hora poñemos yo, para que non veñan os bichos comela. E para que lle dure 50 anos a planta. Tampouco había moito que poñer, Dúas aí nas macetas, despois outras 3 no galiñeiro, encima da mesa outras cantas e a entregar. Rosa, despois de 6 días, aquí a tes, volve coller outra así co temporal que tivemos. Venga, colle, colle.